firmamos un novo convenio do proxecto Reacción a Pontevedra, Reacón, coa alcaldesa de Marín, con María Ramallo, e un proxecto que vai permitir humanizar a contorna do mercado municipal do Seixo. Ten unha financiación de máis de 730.000 euros, casi 731.000. A Deputación vai aportar máis de 548.000 e o Concello cerca de 183.000. Despois dunha crisis como a COVID, éramos conscientes de que non había que tomar decisións de recortes, senón de inversión. E logo outro gran obxectivo, non? Que forma parte da nosa forma de actuar, que é poñer recursos extraordinarios a disposición dos concellos. Cando a Diputación, bueno, pues estableceu as bases, sobre todo coa iniciativa do Plan Ágora, para que os concellos meditásemos, sobre todo madurásemos, ¿no? Que proxectos podían encadrarse, bueno, pues nesos parámetros que iban a ser financiados. Analizamos o proxecto, o presentamos as bases do REACPON. En a parte da financiación que lle corresponde ao concello, tamén solicitamos a axuda do Plan Concellos con cargo a este ano. Polo tanto, se trata dun proxecto financiado 100% pola Deputación de Pontevedra. Para un concello de preto de 25.000 habitantes, é importante, sobre todo, a capacidade que nos dades para poder acceder a esos fondos europeos que nos facilitan que a concellos por debaixo dos 50.000 habitantes podamos sumarnos, bueno, pues estas iniciativas que senón non teríamos oportunidade de facelo. Creo que a provincia de Pontevedra é un exemplo de como se transforman os concellos, cambiando os modelos urbanos que tiñamos ata o de agora, e a verdade que eu teño que decir, e me satisface moito, que os concellos se sumaron de unha forma moi activa a esta transformación con estes criterios.